A miña terra é un carreiro gastado. A miña terra é un pai que morreu. A miña terra é non estar ao teu lado. A miña terra é un laio que é meu. A miña terra é cela sin muros. A miña terra repite a oración. A miña terra son anos escuros. Na miña terra non piden perdón. E vimos nós agora cun cesto de mazas. E vimos nós para lembrar todas as rabias, toda a dor. Da volta de amor a San Simón. Da volta de amor a San Simón. Da volta de amor a ida de San Simón. Hoxe, como a quen acorda dun longo sono, volvemos a algúns dos lugares onde habitou o silencio, o medo, a perda, e povámolos de música, cancións e palabras. A mesma terra que agoniou e presenciou a ignominia, devólvenos un canto de memoria, rebeldía e esperanza para as novas xeracións.